Cuando pues necesitamos el coche en el tatami 4, porque si mientras no firme no podemos empezar. Vale, vale. ¿Tiene 4? Sí. De 100. 4 es allí. Sí. Vale. ¿Quién es? ¿Quién es? Perdón, ¿quién es? Eidan Carrera. Eidan. Está por ahí.
Yonda, no Jacobo. Pero esto es Dani. Dani. Esto elimino también. Esto elimina, como todo, Jacobo. Lo elimino yo. Vamos arriba. Por ahí no tampoco, Jacobo. Sí, yo tampoco. Daniela, ¿cómo estás?
No, sí, parece que le pasa una guardia. Dale, dale. Chicos, sin hacer nada,
siempre para que llegue la silla. Tío, claro que se lo preparan para que llegue. Hombre, pues te conoce a Acho, normal. Pelear con él. ¿Dos veces? Chaval no lo hace mal. Dicho, cuidado. Reciben las. Dale, ya está por aquí. Síguete, Rojo.
Solo por ellos que lo soportan. No, ya. Ahora, última tendencia.
enseñe mentira.
pois seguide traballando así, que de seguro que os acadades todos. Bueno, pois xa para rematar, a que te queremos dedicar esta medalla? Ao meu club, aos meus pais e aos meus pais. A miña familia e a todo o mundo. Bueno, pois dende aquí para todos eles. Moitísimas grazas pola entrevista e, bueno, vémonos na próxima. Grazas. Relajado, relajado. Ya está. Bueno, pues vale, vale. Vale. ¿Y qué? Ya era aquí, coño. Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con oso medallista de plata na categoría de kata juvenil masculino iniciación. Moi bons días. Te relajes, tío. No, relájate. Bueno, contanos, cal é o teu nome e de que club vens? Santos e veño do Costa de Negreiros. Bueno, Adrián, o primeiro darche a noraboa por facer tamén as catas e conseguir esta medalla de prata. Bueno, contanos, como te atopache durante a competición de hoxe? Ben e tranquilo. Tranquilo, sí señor, así da gusto. E bueno, cal crees que foi a cata que mellor che saiu? Ben angola. Pinangodan, genial. E bueno, Adrián, ti que esperas para este próximo 2026 en karate? Que obxectivos temos? Novos trofeos. Novos trofeos, sí señor. E bueno, xa para terminar, a que lle queres dedicar esta medalla? Do club e a miña familia. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas e enhoraboa de novo. Adeus. Perfecto, muchas gracias.
medallistas na categoría de cata masculino cadete avanzado. Moi bons días, chicos. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? Soy Diego Prade y vengo del Riverstone. Soy Nathan Barreda y vengo del mismo que él. Soy San Souto y vengo de la Gincana. Soy Mateo Prol y vengo de Sujam. Bueno, chicos, o primeiro, darvos a noraboa a todos por conseguir estas medallas e por facer, como sempre, tan ben as catas. Bueno, contádenos un poquinho cales foron as vosas sensacións nesta primeira xornada da Liga Galega. Bastante boas, pero quedé con ganas de ganar ya este campeón. Pero bueno, ven. Yo bien, puede que hubiese perdido en la final fácilmente, pero estoy contento de ganar. Bien, estaba un poco nervioso, pero bueno, lo hice lo mejor que pude y Yo bastante bien porque se vio reflejado el trabajo de estos últimos meses. Genial, iso é importante. Ao final, sair tranquilos, ás veces os nervios sempre están un pouquiño presentes, pero bueno, notase o entrenado. E bueno, chicos, esta é a primeira xornada da Liga, pero o último campeonato do ano, non? Así que que obxectivo tedes no karate para o 2026? Pois quedar campeón desta categoría. Yo, campeón de España. De España. Pues llegar a un campeonato de España. Bueno, carai, vamos a ter aquí un montón de rivalidade a nivel nacional, ¿eh? Bueno, chicos, seguro que si seguides entrenando así, acadaréis todos os vosos obxectivos. Así que nada, xa para terminar, a quen lle queremos dedicar esta medalla? Ao noso entrenador, que está un pouco malo, e a todos os meus amigos e familia. Un poco de lo mismo y a algunos amigos que le dije que se lo iba a dedicar. a mi familia de Argentina, a mi familia de aquí, a mis entrenadores, a todo mi club y a mis amigos. Yo a mi familia y un compañero que esta medalla habría sido suya, pero se encontraba mal. Genial, pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista e vémonos na próxima.
Samu. Está ya. Torreja, vale. Escuchad, vamos ganando tiempo. No pasa nada. Escuchad, no te pierdas. No llegaba nada porque estamos tirándolo aquí. De acuerdo, perfecto, no está mal. Vamos a probar.
Nosotros ya parece central.
Adri, Adri, Adri. Adri, Adri. Adri, ponigli. No, non la vuoi.
bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con Javier Vázquez Nodal, director territorial da provincia de Lugo, na Concellería de Xustiza, Deportes, Presidenza, Xustiza e Deportes. Moi bons días, Javier. Bo día. Bueno, primeiramente, dende a Federación Galega de Karate, gustaríamos agradecerche a toda a presenza neste campeonato. Moitas gracias por invitar a Xunta de Galicia a este campeonato que xa é un auténtico referente non solamente a nivel autonómico, senón tamén diría que a nivel nacional. Sen dúbida, Javier, o prazer é noso. Bueno, gustaríame comezar a entrevista preguntándoche un pouquiño que opinas sobre esta primeira fase da Liga Galega de Karate. A opinión é claramente moi positiva. Eu teño que destacar o gran traballo que está facendo a Federación Galega de Karate. Estaba falando co seu presidente fai un instante, me comentaba que hai casi 4.000 federados, o que pone manifesto que o karate ten moito presente, sobre todo ten moito futuro aquí en Galicia. Tamén quero destacar que é un deporte que o practica tanto homes como mulleres, e penso que iso é algo moi importante porque é unha forma tamén, lóxicamente, de poñer en valor este deporte en todos os eidos, non solamente nos colectivos dos homes, senón tamén que afecte tamén as mulleres. Sen ninguna dúbida. Bueno, como ben comentabas, eses máis de 4.000 deportistas federados cada ano van en cifras crecentes, non? Cada vez temos máis federados, máis competidores, máis deportistas no noso deporte que o karate. Bueno, para nós é todo un orgullo. Cada ano esforzámonos para mellorar e implementar novas medidas de promoción do noso deporte, non? Como é esta Liga Galega, esta primeira fase desta tempada da Liga. Esta liga para promover o karate base, non? Que é como empezamos todos, e antes de ser grandes competidores sempre hai que comezar por algún lugar, non? Así que esta é a nosa filosofía da liga. Sen lugar a dúbidas, o karate goza na nosa comunidade dunha gran saúde. Hoxe mesmo hai aquí en Lugo 639 persoas que viñeron e se desplazaron de todos os puntos de Galicia para practicar este deporte que promove, por outra banda, principios e valores que son fundamentais: o traballo, o esforzo, o compañerismo. É algo que, lóxicamente, os máis novos deben de tomar moi boa nota porque lles vai a servir para o seu futuro tanto a nivel profesional como tamén a nivel persoal. Sen dúbida. Ao final, o máis importante dun deporte non son os premios, non é gañar. O máis importante son os valores que transmite, sobre todo disfrutalo e pasalo ben, non? E ademais, se temos esta igualdade de condicións, como ben comentamos antes no karate, entre homes e mulleres, que, as mulleres superan o 40% dos nosos competidores, dos nosos federados, polo cal, o deporte é super igualado, ambos compiten co mesmo tempo de combate, as puntuacións das catas, polo que, podemos estar orgullosos. Por suposto, iso é fundamental para facer unha sociedade máis xusta, onde tanto as mulleres como os homes podan participar en todos os eidos da vida social, económica e tamén política. En no ámbito do deporte, sin dúbida, as mulleres nos últimos tempos están facendo un traballo excepcional. Hai que contar, lóxicamente, co traballo que están facendo as federacións, e hai que dicir que, efectivamente, as mulleres cada vez participan máis en todo o eido deportivo, e o karate é un claro exemplo dele. Totalmente de acordo, Javier. Xa por outra banda, aproveitando que nos encontramos de novo en Lugo, na última vez estivemos en febreiro no campeonato de chantada, hoxe estamos aquí en Lugo Centro. Gustaríame preguntarche un pouquiño que lugares lle recomendarías ti visitar aos nosos competidores e a todas as súas familias, xa que estamos aquí noutra parte de Lugo, que de seguro que ten moitísimas cousas para visitar. Lugo é unha cidade excepcional, lóxicamente eu lle recomendaría a todas as persoas que nos están vendo que vayan ao casco histórico, que visiten a nosa muralla, que visiten a catedral, e, nunha palabra, visitar todos os rincóns de todas as rúas da nosa cidade é unha experiencia única. Por lo tanto, eu animo a todas as persoas que veñen a Lugo a dar un paseo por a nosa cidade, tamén polo río Miño, tamén por os diferentes parques e xardíns que temos na nosa cidade, que teño que dicir que é unha cidade, se me permites, maravillosa para vivir e tamén para visitar. Totalmente de acordo, nos encantados de vir aquí un ano máis, esperamos voltar para o seguinte tamén. De seguro que tamén os nosos competidores e as súas familias voltarán a visitalo, aínda que non teñamos campeonato. Así que, Javier, para nós sempre un placer
bueno, gustaríame tamén agradecerche de novo a tua presencia hoxe aquí. Bueno, que esperamos vernos na próxima, unha vez máis. Por suposto, eu estarei encantado. Simplemente para rematar, sinalar que desde a Xunta de Galicia apoiamos e seguiremos apoiando a Federación Galega de Karate. A directiva da Federación está facendo un traballo excepcional e pareceme de xustiza recoñecer este gran traballo. Estou convencido de que pronto pasarán desos 4.000 federados e nos aproximaremos, quen sabe, xa mellor os 5.000. Seguro que sí, esperamos que sí. Moitísimas grazas, Javier, por a tua entrevista e vémonos na próxima. Grazas polo vosso apoio. Moitas grazas a todos.
bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos competidores na categoría de comité juvenil masculino menos de 36 kilos avanzado. Moi bons días, chicos. Buenos días. Buenos días. Buenos días. Buenos días. Bueno, noraboa a todos o primeirísimo. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Marco del Mizucamo. Soy Mateo Quintas de Docodo. Leo del Club Karate Valga. Borja González de Ollín Sport. Bueno, chicos, contádenos un pouquiño como vos foron estes combates hoxe. Estabades moi nerviosos? Un pouco. Non. Bueno, un pouquiño por aquí, nada, sí señor, con seguridade. Bueno, chicos, cal foi o combate que mellor vos saiu? Credes que comezaches mellor ou acabaches mellor os combates? Non sei. Eu rematei mellor. Non me acordo. O terceiro foi o mellor. O terceiro foi o mellor, genial. Bueno, chicos, como está indo esta primeira fase da Liga Galega? Comezamos a Liga con ganas? Sí. Sí. Sí, moita. Sí. Genial, chicos, pois a queño vamos a dedicar esta medalla? A miña familia. A todo o meu club e a miña familia. A miña familia, ao meu club e a miña prima Currusca. Meu clube, os meus pais, a miña irmá, a miña tía e o meu sensei. Genial, pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista e noraboa a todos de novo. Grazas. Gracias. No, pero márcalo claro a eso. Marca el punto bien. No pasa nada, sí. Atento, Buena esa patada es como ahí márcale en el suelo, véanse. Esa patada estuvo muy bien. Síguelo trabajando igual. La patada esa estuvo muy bien. Ahí sí. Si ves que está muy bien, entra tú con el 1-2. Pero a la distancia, ¿vale? Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas competidoras medallistas na categoría de comité infantil femenino menos de 47 kilos. Moi bons días, chicas. Moi bons días. Bos días. Bos días. Bueno, primeiro darvos a noraboa as tres por conseguir estas super medallas e por facer tamén os combates. Contádeme, cal é o voso nome e de que club vides? Eu son Emma e veño do Club Maceda. Eu son Eire e veño de Coruña do Club Hércules. Eu son Lola e veño do Club de Franza. Bueno, chicas, o primeiro, como vos atopachedes durante os combates de hoxe? Saíchedes moi nerviosas? Sí, moi nerviosas porque ademais é o primeiro combate que fixemos en todo o ano. Eu tamén un pouco nerviosa porque era a miña primeira vez, entón, pois, un poquito así. Eu tamén porque era o meu primeiro combate. Genial, bueno, pero o importante é que a pesar dos nervios fixechelo super ben, verdad? Sí. Bueno, chicas, entonces, esta primeira fase da Liga, como comezamos? Con ganas? Credes que podemos aspirar a un bo posto ao final desta Liga Galega? Eu creo que sí, porque cada día melloramos máis. Eu creo que tamén porque cada vez que facemos un combate aprendemos cousas novas, entón creo que sí. Eu creo que sí. Genial, chicas, de seguro que sí. Así que bueno, xa para terminar, a quen lle queredes dedicar esta medalla?
Eu quero dedicar isto ao meu pai, a miña nai e a miña familia. Pois eu a miña familia e aos meus amigos. E a meu entrenador. Eu ao meu entrenador que ya non me dá clase. Genial, pois dende aquí para todos eles. Moitísimas grazas pola entrevista e vémonos na próxima. Gracias. Moitas grazas. Moitas gracias. Atento al jacuzzi que hay, no él va a venir por ti. No, cuando viene. Ahí, ahora va. Ahí. Ven. No, otro. Eso es. Ahí sí. Si el primero no entra, otro. Y viene como un loco. Concéntrate.
había un sustituto allí, ahora al final. Anuló, yo pienso que anulabas el debe. ¿Anulaste? No sé para quién era. Creo que era para ganar. Sí, es que era nuestro, por eso me extrañó y después... vale, es que no vi una anulación hacia el lado de allí, pero no la de ahí. Hoy, al final lo que pasa no protesté porque no lo tenía claro. No, es porque me lo propuse. Ya, no lo tenía claro. No, pues no, con un guapo. ¿De qué va a ser? Tony, Adrián. Adrián. Lo acaban de decir, Adrián.
a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de kata, cadete e iniciación masculino. Moi bons días, chicos. Bos días. Bos días. Bueno, primeiro darvos a vos tres por conseguir estas medallas e por facer tamén as catas. Contádeme, cal é o vosso nome e de que club vides? Martín Carballo, do Club do Codo. Gael Cameselle Lemos, Gym Sport. Anxo Rodríguez, Club Karate Shinzo. Bueno, chicos, contádeme, como vos atopachedes nesta primeira xornada da Liga Galega? Bastante ben, foi bastante xeitosa, pudemos facer o que intentamos na clase, moi ben. Ao principio nerviosos, pero despois un alivio. Moi ben, tanto en kata como en kumite. Genial, pois así dá gusto con estas boas sensacións. E bueno, contádeme, cal credes que foi a cata que mellor vos saliu hoxe? Pina Yonda. Jean Nidan. Jean Goda. Genial. Bueno, chicos, e para rematar, a quen lle queredes dedicar esta medalla? A meu pai, que estuvo véndome. Eu, sobre todo, a miña nai, os meus familiares e amigos. O meu irmán, que se lesionou antes. Bueno, pois dende aquí, para todos eles, moitísimos ánimos a ese irmão que se lesionou, que esperemos que se recupere pronto. Bueno, chicos, pois moitísimas grazas pola entrevista e ata a próxima. Chao. Pero combinando, 1, 2 y arriba. Bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas de ouro e de prata na categoría de kumite cadete femenino máis de 61 kilos en iniciación. Moi bons días, chicas. Bos días. Hola. Bueno, primeiro darvos a noraboa por conseguir estas medallas. Contádeme, cal é o vosso nome e de que club vides? Yo soy Valeria y vengo de Lerenos. Antía Periscal, de Karate Carballo. Bueno, chicas, contádeme un pouquiño como comezamos esta primeira xornada da Liga Galega de Karate. Cales foron as vosas sensacións? Bueno, pues bien. Estuvo ben, con ganas de volver outro día. Genial, pois seguro que sí. E como vos atopaxedes facendo as catas? Estabades moi nerviosas? Un pouco. Eu non fixen cata, fixen combate, pero... Eso, como vos foron os combates? Ben, ben. Bueno, chicas, xa para rematar, a quen lle queres dedicar esta medalla? Pois ao meu club e a miña familia. Ao meu club e a meus pais. Genial, pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista e vémonos na próxima.
Si él dice que está mareado, yo le creo. Está mareado.
Pues, hombre, empezar a hacer.
bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de comité juvenil femenino máis de 52 kilos de iniciación. Moi bons días, chicas. Buenos días. Buenos días. Buenos días. Bueno, primeiro darvos enhoraboa ás tres por conseguir estas super medallas e por facer tamén estes combates. Contádeme, cal é o vosso nome e de que club pides? Eu son Valeria e son do Karate Carballo. Yo soy Mar y soy de Maceda. Eu son Nayara e vos son do Karate Club Maceda. Bueno, chicas, contádeme, como comezaches esta primeira fase da Liga Galega de Karate? Que tal foron as vossas sensacións o día de hoxe? Pois tuve moitos nervios, pero moi ben. Yo estuve un poco nerviosa, pero al final pues lo hice bien. Eu estaba moi emocionada por lo día. Genial. Pois iso é importante, leválo todo con emoción e pasalo super ben, verdad? Sí. Bueno, chicas, contadme un poquinho, cales son os vosos entrenos semanais? Cantos días a semana practicades karate? Eu entreno 2 días a semana e 1 hora e media. Yo entreno 2 días a la semana, 1 hora. Eu 3. O luns, o mércores e o xoves. Genial. Bueno, chicas, e xa para rematar, a quen lle queredes dedicar esta medalla? Pois eu a meu entrenador, máis a meus pais. Yo a mi madre fallecida, que estoy pues luchando por ganar y hacerla feliz. Eu os meus entrenadores e a miña familia. Genial, pois dende aquí para todos eles que seguro que nos están vendo dende casa. Moitas grazas pola vosa entrevista, chicas, e enhoraboa de novo. Ata a próxima. Chao. Adiós, muchas gracias. Gracias, adeus.
bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de comité juvenil femenino menos de 37 kilos avanzado. Moi bons días, chicas. Bos días. Bos días. Bueno, primeiro darvos a Noraboas 4 por conseguir estas super medallas por facer tamén os combates. Contádeme, cal é o vosso club e como vos chamades? Chámame Carmen Rodríguez Barcia e o meu club é Karate Valga. Chámome Elia Iglesias Cotelo e o meu club é Karate do Carballo. Chámome Ainhoa e o meu club é San Francisco Hotel. Chámame Iria e veño do club Siján. Bueno, chicas, pois contádeme un pouquiño como vos atopachedes nesta primeira xornada da Liga Galega. Que tal estabais antes de ir a competir? Moi nerviosas? Ao principio sí, pero despois no tatami pasaron os nervios. Bastante nerviosa. Un pouco nerviosa. En kata un pouco, pero en comité menos. E logo xa se me pasou. Genial, iso é importante, na que teñamos un poquinho de nervio, despois, cando salimos a competir, xa se nos teñen que pasar todos, verdad? Sí. Bueno, chicas, e contádeme un pouquiño sobre os vosos entrenos semanais. Cantos días facedes karate a semana? Eu fago 3 días, martes, venres e sábados. Eu 3 días, luns, mércores e vernes. Eu de luns a jueves. Eu todos os días. Genial, carai. Bueno, chicas, xa para rematar, a quen lle queres dedicar esta medalla? Ao meu clube, aos meus pais e ao meu irmán. Ao meu clube, aos meus pais, a miña familia e xa está. A miña familia e o meu club. A miña familia, os meus amigos e os meus entrenadores. Genial, chicas, pois moitísimas grazas pola entrevista e ata a próxima. Gracias. A todas, nesta ocasión atopámonos con noso medallista na categoría de comité juvenil masculino menos de 35 kilos. Moi bons días. Bos días. Bueno, primeiro darche a Noraboa por conseguir esa super medalla de ouro. Gracias. Contame, cal é o teu nome e de que club vens? Cal é o teu nome e cal é o teu club? Meu nome é Leo e meu club é Franza, de Franza. Bueno, Leo, contame un pouquiño como foron as túas sensacións nesta primeira xornada da Liga Galega de Karate. Pois ben, al principio foi un pouco tenso, pero aquí ao final ben, sí. Genial, tuvo que ser máis que ben, non? Para conseguir esa supermedalla. Sí, pero sí, bastante. E contame, ti cantos días a semana practicas karate? 3, 1 hora e media, 3. Dous. Só que na miña casa un pouco tamén practico. Genial, Leo. Bueno, e xa para rematar, dime, a quen lle queres dedicar esta supermedalla de ouro? Pois a ex-entrenador que
sigue no club, pero xa non entrena. Juan Carlos, grazas por todo isto e grazas. Moitas grazas a ti, vémonos na próxima. Adiós. Moi bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de Kumite Junior masculino menos de 76 kilos avanzado. Moi bos días, chicos. Bos días. Buenos días. Bos días. Bueno, primeiro darvos a enhoraboa a todos por conseguir estas medallas. E bueno, contádeme, cal é o voso nome e cal é o voso club? Eu son Andrés do Coto Negreira. Jorge Morales del Buncay. Jorge Ramos do Buncay tamén. Bueno, chicos, cales foron as vosas sensacións nesta primeira xornada da Liga Galega? Pois xa facía tempo de que non gañaba unha medalla, entón pois estou bastante contento de atoparme cos amigos que xa facía tempo que non vía. Foi bastante ben esta temporada. Moi ben, sempre pode ser un pouco mellor, pero moi ben, con boas sensacións. Pois o de sempre, eu traballei, estou aquí e peleo como podo. Por suposto, a demostrar todo entrenado durante todos estes anos, estes meses, verdad? Así que, bueno, contadme un pouquiño, vos cantos días a semana practicades karate? Eu vou 2 e ás veces 3 porque facemos un ao fin de semana. Vou 3 días a semana. Normalmente os 3 días. Os 3 días, bueno, máis ou menos igualado, verdad? Bueno, chicos, pois, a quen lle queres dedicar esta medalla? Pois eu dedico a miña entrenadora e ao presidente do club polo apoio que me deron. Pois que se non fose por eles, pois non estaría aquí. A mi club e a miña familia. A miña familia, que sempre está aí para apoiarme.
Genial, pois dende aquí para todos eles. Moitísimas grazas pola entrevista, chicos, e ata a próxima. Gracias. Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con oso medallista de ouro na categoría de comité xuvenil menos 76 kilos avanzado. Moi bons días. Moi buenos días. Bueno, o primeiro, darche noraboa por esta medalla de ouro, así como por o teu primeiro posto no Campeonato de España, Jacobo. Moitas grazas. Bueno, contanos, primeiramente, como te atopaches nesta primeira fase da Liga Galega de Karate? Bueno, encontreime bastante ben. En kata encontreime ben, aínda que perdín a semifinal. Bueno, eu penso que isto é como un proceso que ganas, perdes, faiche mellorar todos os días e, bueno, en comité encontreime bastante ben, como sempre. Teño un grupo co que traballo sempre de competidores e bastante ben. Sen dúbida, ao final, en cada competición aprendemos algo novo e para iso estamos aquí, non? Sí, exacto. En cada competición yo siempre intento mirar qué puedo sacar bueno de esa competición o lo que he hecho mal para mejorarlo y llegar más fuerte a la siguiente. Bueno, Jacobo, ¿qué nos podes contar do teu espectacular paso polo Campeonato de España? Bueno, la verdad es que fue increíble. Hay que darle las gracias a la federación por contar conmigo todos los años y bueno, y la gente que es increíble, toda la selección que me apoyaron allí. Bueno, para mí fue un momento, si no es el mejor de mi vida, de los mejores. Sí, señor, aquí notase os frutos de todo esforzo realizado durante o ano, ¿verdad? Sí, bueno, la verdad nos machacamos mucho durante el año y siempre se sueña con eso. Nunca se cuenta, pero cuando llega al final hay que darse cuenta de que lo has conseguido. Contanos, ¿ti cantos días semanais practicas karate? Bueno, normalmente entreno 4 días a la semana, durante 2 o 3 horas y bueno, y los fines de semana, siempre que tengo cosas de la selección o temas así, siempre se aprovecha para entrenar y para mejorar con los compañeros. Por suposto. Bueno, Jacobo, pois moitísimas grazas pola túa entrevista. En nome da Federación Galega damosche a noraboa de novo por todos os teus logros e, bueno, aquí estaremos apoyándote como sempre. Muchísimas gracias. Grazas a ti e ata a próxima. Gracias, chao.
bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de comité cadete femenino menos de 61 kilos en iniciación. Moi bos días, chicas. Contádeme, cal é o vosso nome e de que club pides? Hola, yo me llamo Elisa González y soy de Escuela de Karate Cideira. Yo soy Elsa Oliveros y vengo del Club Helenos. Calalonga, Club Helenos. Daniela Muñoz, Club Helenos. Bueno, chicas, o primeiro darvos a noraboas 4 por conseguir estas medallas. Contádeme, como vos atopaches nesta primeira fase da Liga Galega de Karate? Bien, la verdad, con un poco de tos, pero bien. Yo al principio nerviosa, pero bueno, luego poco a poco mejor. Mesmo que ao principio moi nerviosa, pero despois do primeiro combate, muy nerviosa, pero gañamos. Genial. Bueno, chicas, contádeme un pouquiño como repartís os vosos entrenos semanais. Cantos días a semana facedes karate? Yo entreno 3 días a la semana. Yo 3 días a la semana también. 3 días a la semana, 5 horas. 2 días, 2 horas cada uno. Genial, bueno, bastante igualado, ¿verdad? Bueno, chicas, cales son os vosos obxectivos para 2026, que xa estamos rematando o ano? Pues mis objetivos son básicamente mejorar en kata y también en kumite. Yo mejorar y salir contenta y satisfecha en las competiciones. Mellorar tanto en kata como en kumite, pero un poquinho máis en kumite. Mellorar en todo en xeral e facer máis goles. Genial. Pois, xa por último, a quen lle queres dedicar a medalla de hoxe? Yo le dedico esta medalla a Juanola. Yo a mi familia e a club. Os meus padres que me chevan as competicións e o meu club. A miña familia e os meus amigos. Genial. Pois moitísimas grazas pola entrevista, chicas, e ata a próxima. Chao. Chao. Bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos competidores na categoría de comité cadete masculino máis 70 kilos.
Moi bons días, chicos. Contádeme, cal é o vosso nome e de que club vides? Brais Ventoso, do Club LN. Pablo García, del Grupo Bazán. Saúl Rico, de San Francisco Tedo. Rafael, del Club Elenas. Bueno, chicos, o primeiro darvos a noraboa aos 4 por conseguir estas super medallas, por facer tamén os combates, como sempre. Contádeme, como vos atopaches nesta primeira xornada da Liga Galega? Un pouco incómodo, peleando contra Borja, contra Saúl non tanto e contra Pablo tampouco. Cansado. Mal. Bueno, pues la verdad yo tenía muchísimos nervios, no sé por qué, pero bueno, tenía muchos nervios y nada, al final como siempre los nervios dan lo mismo y hemos ganado, que es lo importante. Por suposto, bueno, ao final, entre todas as vosas diversas sensacións nesta liga, o importante é non deixar que os nervios afecten na competición e pasalo ben, verdad? Así que, bueno, chicos, contádeme tamén un pouquiño, como vos organizades os entrenos semanais? Cantos días a semana practicades karate? 3 días a semana. 3 días a semana. 2 días a semana. Eu entreno 2 días a semana, que son 4 horas a semana, y nada, eso, debería entrenar más, pero bueno, los estudios también tengo que compaginarlos y no me da el tiempo. Por suposto, importante é organizarse e non deixalo, verdad? Bueno, chicos, pois contádeme, ahora que xa estamos rematando o ano, que nos queda nada, un mes, cales son os vos obxectivos para 2026 en karate? Ser o mellor e ganar todo. Pois o meu sono é este ano non podemos ir ao Campeonato de España, pero bueno, ganar a Copa Cadete e seguir adiante. Aprobar todas. Ganar o galego. Genial, chicos, pois xa para rematar, a quen lle queredes dedicar esta medalla? Os avós e os meus pais e os meus entrenadores. Pois aos meus entrenadores, a miña avoa e aos meus pais. Aos meus pais, a miña familia, aos meus entrenadores e a ninguén máis. Aos meus entrenadores e a miña familia. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola vosa entrevista e ata a próxima. Chao. Chao, chao. Chao. Por donde se van. Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles
Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles